Os casos activos de COVID-19 aumentan a 7.535 na nosa comunidade. En total producironse 693 contagios novos, 461 máis que onte. Muros continúa por riba dos 21 casos. Noi atopase agora no nivel amarelo xunto por todo son e Ribeira, e outes lousame e a pobra son os concellos con menor incidencia. Os casos de coronavirus continúan aumentando na nosa comunidade hai 7.525 casos activos, producindose así 694 contagios novos, 461 máis que no día de onte. Na área sanitaria Santiago Barbanza a cifra sitúase nas 1.186 persoas contagiadas e o Concello Murada continúa liderando o número de contagios por riba dos 21 na nosa comarca. Xa no nivel 1 atopase Rianxo, Tras mellorar os datos as semanas pasadas ao non contabilizar positivos, agora volve a aumentalos lixeiramente. Con maior incidencia que a Vila Rianxeira atópanse por todo son ou Ribeira. No semáforo que amosa a situación do coronavirus na nosa comunidade, marca ambas localidades en amarelo, ao igual que Noia, que estaba en laranxa, o que quere decir que reduciu o número de contagios na última semana. Boiro atópase tamén no segundo nivel de alerta, e Mazaricos contou con novos positivos entre 7 e 14 ao entrar en nivel 1. Os mellores datos da contorna atópanse na Pobra Outes e Lousame, cun número menor de contaxados na última semana, polo que aparecen tinguidos de verde no mapa.